A portavoz do BNG de Carballedo quixo responder ás declaracións feitas polo alcalde Julio Yebra Pimentel sobre a Rúa da Fonte en Castro e a relación da concelleira nacionalista co asunto do proxecto de alcantarillado en Castro. Eu teño que dicir que xustamente eu son unha concelleira do BNG, non son un responsable da administración local de Carballedo. Estou na oposición e non son a que goberno. Non sei se o que quere dicir é que temos que ter dous gobernos, un para Castro e outro para o resto do concello, ou entón teríamos que ter dos presupostos ou repartir o presuposto á mitade. Efectivamente, houve un momento, xa antes de chegar o bipartito, en que había un proxecto para poder facer o alcantarillado en Castro. Eu encargárame de buscar un terreno para a depuradora. Efectivamente, tamén había un veciño que estaba dispuesto a donar o terreno para a depuradora. Chegado o bipartito, como di o señor alcalde, pois eu fixen certas xestións para ver se era posible seguir con ese proxecto. O caso é que non nos atopamos absolutamente nada na Consellería de Medio Ambiente. Non había ningún tipo de proxecto. Entón, se tomaran certas medidas para a ver se podía levar adiante. A todo isto xa houve cambios na Xunta, houve eleccións, pois non seguiu o bipartito e este proxecto non pude seguir adiante. De todos os xeitos, eu quero deixar claro unha cousa. Ese proxecto non apareceu ali no momento que eu busquei. E por outro lado, dá a impresión que o pouco que se poda facer en Castro o tuvo que facer o bipartito. Quero dicir, tuvo que chegar o bipartito para arreglar os campos, darlle unha subvención á asociación para arreglar o campo da Feira de Abaixo, conseguir fondos para o Concello para arreglar o campo de arriba, que por certo está inacabado, no xulgado. Tuvo que chegar logo o bipartito para poder levantar e promocionar Carballedo coa Feira da Carne. Dá a impresión de que os 28 anos que leva gobernando o señor alcalde é o bipartito ou quen sexa que ten que levar as cousas a cabo. Pensamos que non é esa a solución idónea. É dicir, neste momento non habrá cartos, pero terá que solucionar o problema. Habrá que buscar fondos donde sexa, terá que colaborar cos veciños, ou os veciños co Concello, pero teremos que buscar unha solución. A concelleira tamén afirmou que se teñen presentado varios escritos para realizar diferentes traballos en Castro, pero que nunca se chegan a realizar polo que ten que ser a asociación de veciños quen leve a cabo os traballos e quen corra cos gastos dos mesmos. Teñense presentado varios escritos para diversas cousas, limpeza do pobo, poda de árboles, todo. Con todo eso corre a asociación, non corre o Concello de Carballedo. Non é ético. O sea, deberíase ser igualmente en todas as localidades do Concello. Se nunha localidade se limpia, que me parece perfecto, que o que hai que facer, o que ten que facer a administración pública, pois na outra tamén. Pensamos que, efectivamente, certa discriminación, non sei se a aposta ou non, sí que hai.